Olá meus, como estamos? Pois aqui estou outra vez para practicar falando en galego e hoxe gustaríame contarvos unha historia da unha das curiosidades da miña vila de Potsdam, Nova York. Benvidas e benvidos á vila de Potsdam no estado de Nova York. Potsdam está situada moi ao norte no estado, a uns 600 kilómetros da cidade de Nova York e a uns 50 kilómetros da fronteira con Canadá. Así que estamos no quinto pino, moi lonxe de todo, na parte máis profunda do estado. Pero de todos xeitos, é un sitio bonito e tranquilo e seguro, é bo sitio para ter unha familia. A vila de Potsdam conta dunha poboación de 16.000 persoas. Hai dúas universidades acou, unha privada e outra estatal, e durante o curso engade a poboación un poquinho. Pero mantén ese sentido de ser unha vila pequena. Pódese ver nestas imaxes que a vila de Potsdam é un bo exemplo de unha vila pequena típica americana da parte noreste dos Estados Unidos, e tal e como están representadas nas series e películas. E falando de películas, Potsdam ten a fama de ser o sitio onde naceu a idea para as películas na serie de Pesadelo na Rua Elm de Wes Craven. Wes Craven era un alumno na Universidade de Clarkson nos anos 60 e cando cursou aló, pois naceu a idea de Freddy Krueger. En calquera vila hai cousas interesantes e peculiaridades, e Potsdam non é unha excepción. Vou vos contar a historia de alguna desas peculiaridades na vila de Potsdam. A historia comeza no ano 2014, pero antes de contar a historia hai que entender que a vila de Potsdam é unha vila de dúas universidades, hai moitos estudantes na vila e precisan vivendas. Entón, tamén na vila hai moitas casas bellas. Os donos das casas bellas alugan cuartos ou ven toda a casa aos estudantes para vivir durante o curso. Hai un home na vila que é dono de algunhas desas casas para estudantes e máis unhas empresas, un servicio de taxi e un taller de mecánico e ademais dono da varias fincas na vila. E ese home chamase Hank Robar. Pois en 2014 Hank Robar quería vender unha finca a un home que quería montar un restaurante. Pero hai zonas residenciais e zonas comerciais na vila. Pois o sitio onde quería montar o restaurante estaba nunha zona residencial. Entón, a xunta da vila negou vender a finca a ese home. Entón, Hank Robar estaba bastante cabreado. Entón, para vengarse e tamén para tocarlle os collóns da xunta, pois creyou algo increíble na finca que non pudo vender. Pois creyou un xardín de váteres. Entón, ademais de ter fama por dúas universidades de renome e varias outras cousas interesantes na historia, Potsdam ten fama por ser o sitio onde está o xardín de váteres. Pois pouco despois de aparecer o xardín de váteres, arrancou unha guerra entre a xunta da vila e Hank Robar. A vila demandoulle a Robar por
feísmo, Robar defendose por liberdade de expresión, expresión artística. Ao longo dos anos hubo moitos xuizos e, ao final, chegou no Tribunal Supremo do Estado de Nova York. Ao final, o Tribunal Supremo do Estado de Nova York decidiu a favor de Hank Robar por liberdade de expresión. E a Xunta da Vila de Potsdam tivo que pagarlle a Robar non sabemos cantos cartos, pero moitos. E todos nós que vivimos na vila temos que pagar impostos para montar toda esta pasta para pagarlle a Robar. E quédase allí na Rua Market de Potsdam, Nova York, ao Xardín de Váteres.